A finais de setembro, Pontevedra volverá a acoller unha nova edición do TecFest, unha cita que este ano terá como temática central a tecnoloxía e o patrimonio, co fin de tentar facilitar estas dúas conexións. Un evento dividido en 4 liñas de programación. E basicamente estará un obradoiro de realidade virtual e patrimonio fotográfico que faremos. Tamén faremos un obradoiro dun tema moi interesante. Tamén faremos unha mostra de material en realidade virtual, material de algún xeito cinematográfico, e tamén traeremos á cidade unha mostra das millores curtas, verdade, que se están producindo con esta tecnoloxía. E por último faremos algo que queremos que perdure, que será un homenaxe aos, como lle chamamos nós, os tequis e as tequis galegas e galegos que levan anos innovando dende Galiza. Unha cita que ten como fin democratizar a tecnoloxía e situar a Pontevedra na vanguarda tecnolóxica. Eu penso que nestes días o que vamos a poñer é a Pontevedra no mundo e relacionala, dende logo, por unha banda, no mundo das tecnoloxías emerxentes, que son as que van a dar, van a poñer en boga o futuro cara ao que vamos. Nos vindeiros meses irán presentando máis sobre a programación para eses 5 días tecnolóxicos que se vivirán en Pontevedra. Estou buscando... Aquí está.